Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de luns, día 7 do mes de abril, no que llexemos a falar hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda da recollida de plástico agrícola que haberá xa para esta semana. Saberemos que aínda están a tempo a solicitala. Tamén lembraremos que, en este caso, siga aberta a renovación das plazas na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda. Falaremos tamén da Festa da Pandeireta en Encrobas e tamén de que este sábado que ven hai unha excursión a Vilanova de Cerveira. Falaremos da andaina polo lago das Encrobas que se vai a facer por parte do Concello, cando será e como teñen que facer para inscribirse, e tamén xa se sabe a data da Festa da Terceira Idade, que será o 17 de maio. Logo tamén lles falaremos da proba da carreira solidaria os 11 das vías e da carreira de obstáculos Poseidón Reis que se presentaba a semana pasada. Lembramos que o Concello dispón de unha oficina de rexistro clave e recordamos tamén que hai unha exposición sobre o ferrocarril que se pode consultar na Biblioteca Municipal de Cerceda. Tamén falaremos da ITV de Turismos. En canto aos deportes, pois xa repasamos os resultados deportivos da fin de semana dos nosos equipos que en xeral foron uns magníficos resultados e, por último, en canto tempo, as previsións son de que seguimos con tempo anticiclónico para mañán e con lixeira subida de temperaturas. Como decíamos ao principio, este próximo mércores hai unha nova recollida de plástico agrícola nun servicio que o Concello de Cerceda ofrece para todos aquelas explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que queran utilizar este servicio. De xeito gratuito, o Concello recollerá o plástico agrícola. Para poder solicitalo están a tempo aínda, porque esta recollida vai a ser este mércores que ven, día 9, se fará esta nova recollida de plástico agrícola. Se alguén quere utilizar este servicio, que sepa que ten que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente, que é o 881 04 67 76, ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, e aí deben indicar o lugar onde se vai a facer a recollida dese plástico, un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para un camión encargado da carga que ten grúa, e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Mais temas, agora falamos da renovación das plazas da Escola Infantil e tamén de novas solicitudes de plaza. O plazo está aberto ata o próximo día 15 de abril, ata mediados deste mes de abril está o plazo aberto para solicitud de renovar plaza ou de novas plazas na Escola Infantil Os Pillabáns para o vindeiro curso escolar 2025-2026. A documentación precisa, que se debe axuntar xunto co modelo de solicitude, atoparana na sede electrónica do Concello ou presencialmente no rexistro, na planta baixa. Logo, esa documentación poden presentala tamén a través da sede electrónica do Concello, que está na páxina web municipal, ou no rexistro xeral, presencialmente na planta baixa da Casa Consistorial. Mais temas de actualidade, en este caso falamos da Festa da Pandeireta en Encrobas, que vai a ter lugar este próximo sábado 12 de abril. Este próximo sábado 12 de abril será a 16ª Festa da Pandeireta de Encrobas, que volverá a ser en Pontoxo. Este ano terán sesión vermú a 1 da tarde para dar paso a un gran xantar popular, que será a partir da 1:30 da tarde con un menú a base de xamón a feira, polvo, churrasco con bebida, postre e café. O prazo, en teoría, xa pechaba na xornada de onte, pero se algún rezagado hai, podería aínda anotarse. O precio para os socios é de 35 euros, para os non socios 39 euros e para rapaces de 6 a 11 anos 19 euros. As reservas hai que facelas, eso sí, lembren o antes posible. Como decíamos, o plazo en teoría xa rematou, pero se algún rezagado hai, podería aínda anotarse a través do teléfono 696 877
562. Xa dende a sesión vermú se contará coa actuación dos grupos locais Irmáns de Meirama, San Martiño de Cerceda, Folque Ruada da Silva, as pandereteiras de Xesteda e tamén as anfitrionas, as pandereteiras de Encrobas. Ademais estarán Nunca é tarde, en Bruxo, a Turuxo, Larpeiros de Altamira, os Toxos e Viqueiras de Ordes, a Requinta da Maía, Troleiros da Lesta e Contiños da Feira. Contarán con carpa para poder disfrutar mellor de toda esta festa organizado polas pandereteiras de Encrobas coa colaboración do Concello e da Diputación este próximo sábado. E tamén este próximo sábado o Concello organizou unha excursión a Portugal, en concreto a Vilanova de Cerveira e tamén a Valença do Miño. Será este sábado 12 de abril, donde 4 autocares con veciños de Cerceda se van a dirixir á fronteira con Portugal para disfrutar de un paseo pola vila de Vilanova de Cerveira, pero tamén ali poderán estar visitando o gran mercadillo, xantar ali mismo en Portugal co menú característico que é o bacallao e logo visita a volta á fortaleza de Valenza. E sairán, todos os que nos estén seguindo, que sepa que sairán ás 8 da mañán diante do Eroski na parada de autocares, na parada de autobuses que hai en Cerceda, na avenida de Galicia. Así que xa saben, este sábado tamén excursión, 4 autocares irán a Portugal, a Vilanova de Cerveira. E o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo Lago das Encrobas. Será o sábado 26 deste mes de abril. O Concello de Cerceda organiza unha andaina polo Lago das Encrobas. Será unha ruta circular de 8 km 400 metros e a saída está prevista sobre as 10:15 da mañán na entrada principal da mina de Meirama. Se vai a facer unha parada no aliviadeiro, no outro lado do lago, para tomar algo, agua ou froita, e despois regresarase sobre as 12:15, calcúlase que será a chegada. Lembren que deben levar calzado e roupa xeitada. Esta é unha actividade gratuita. Para inscribirse ten que facelo a través dun enlace que atoparán na web do Concello, www.cerceda.org, e o plazo para inscribirse remataría o 23 de abril. Se queren ter máis información, poden chamar tamén ao teléfono do Concello 981 68 50 01. Lembren que se trata de unha andaina que xa está programada para o sábado 26 de abril polo Lago das Encrobas. Por outra parte, xa se coñece a data da festa da terceira idade de Cerceda, que vai a coincidir co Día das Letras Galegas. Será o 17 de maio, sábado 17 de maio, festa da terceira idade de Cerceda. Os 17 de maio, que insistimos coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, en Cerceda, ás 2 da tarde. O plazo para anotarse aínda vai abrir o luns 21 de abril, aínda non abriu, abrirá a partir do luns 21 de abril e permanecerá aberto ata o 9 de maio. As inscricións poderán facelas por teléfono ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello, lembrando de novo que é unha das festas máis multitudinarias onde máis xente acude a un xantar gratuito para os maiores que o Concello ofrece un ano máis. Festa da terceira idade, 17 de maio, sábado. Haberá máis actividades a facer nestes próximos meses. Por exemplo, a carreira solidaria aos 11 das vías se vai a celebrar o sábado 3 de maio, e vai a ser nas inmediacións da estación de tren de Cerceda Queixas. O Concello de Cerceda presentou esta terceira edición da carreira solidaria aos 11 das vías. Neste ano se celebra o día 3 de maio, sábado 3 de maio, a partir das 4 da tarde. O prazo para inscribirse está aberto, xa son máis de 80 as persoas anotadas entre a andaina, a carreira e nas diferentes edades. Está organizado polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlética Silva e o albergue da estación. En este caso, lembrar que vai haber unha carreira de 11 kilómetros, un percorrido para coñecer a Vía Verde, e tamén haberá unha andaina de 4
km. O precio para participar na carreira é de 6 euros, mentras que para facelo na andaina haberá que pagar 1 euro. Tamén haberá carreiras para menores, que serán gratuitas, e todos os cartos recaudados serán doados íntegramente á Asociación Española de Loita contra o Cancro. O ano pasado recadáronse casi que 800 euros que foron doados para esta asociación. E máis actividades, en este caso a semana pasada, o xoves pasado, presentábase a Poseidon Race, que será o 31 de maio. Esta carreira de obstáculos será o 31 de maio e se presentaba a pasada semana, donde se informaba que xa tiñan dende novembro aberto a inscripción para o Poseidon Race e a día de hoxe xa son máis de 800 as persoas anotadas. Poden facelo a través de ccnorte.com. Nas categorías Élite ou Starter case xa non quedaban prazas. Decir que xa comenzaba esta carreira no ano 2022, esta carreira de obstáculos, ao principio eran uns 600 persoas e a día de hoxe xa estamos nos últimos anos. O ano pasado en este preto das 1000. A Poseidon Race é considerada xa como unha das probas máis completas e exixentes non só de España, non só de Galicia, tamén de Europa. Por exemplo, na categoría Élite, nesta categoría xa hai representación cos campeóns de España, tanto categoría masculina e femenina, algún campeón de Europa e outros participantes xa a nivel mundial. Este ano, como novedade, vai haber tamén unha carreira solidaria a favor da Asociación Coruñesa da Esclerosis Múltiple, carreira que será ás 11 da mañán, todo organizado polo clube OCR Cerceda, que volve a contar co apoio do Concello de Cerceda e que este xoves pasado se presentaba o mentor da proba, Álvaro Sánchez, destacaba a colaboración co Concello, co que, se non existise, sería totalmente imposible darlle o evento a magnitude que ten a día de hoxe. Por a súa parte, o Concello, a través do alcalde Juan Manuel Rodríguez, aposta decididamente por este tipo de eventos que fomentan o deporte e que dan visibilidade aos recursos naturais que temos en Cerceda. Máis temas, falamos agora da Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda. Insistimos nelo porque, especialmente agora, para relacionarse cas administracións, cando se ten que facer, por exemplo, a declaración da renta, a Oficina do Rexistro Clave de Cerceda é un servicio que o Concello ten para obter as credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. Falamos da obtención da certificación clave. A certificación clave se pode conseguir no Concello de Cerceda de xeito presencial e non ter que dirixirse, por exemplo, ata Coruña. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial no Concello de Cerceda, nas oficinas xerais, o número clave necesario para acceder aos servicios digitais para relacionarse coas diferentes administracións. Agora lles lembramos que pódese ver unha exposición no noso Concello chamada 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Esta exposición vai a estar ata o día 28 deste mes de abril na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Será, para poder visitala, poden facelo de luns a venres de 3 da tarde a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1. En canto a ITV de Turismos, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos vai a estar no Concello de Cerceda a finais deste mes de abril, vai a estar o día 30 de abril e vai a estar ata o día 6 de maio, do 30 de abril ao 6 de maio nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Si queren solicitar cita previa, poden facelo a través do teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web, que é www.sicitv.com, no apartado de cita previa. Xa nos imos cos deportes, donde temos resultados desta fin de semana, moi bons resultados na maioría deles. Falamos da segunda categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas conseguía xa auparse o primeiro posto da clasificación, merced a victoria apurada, pero victoria que obtivo esta pasada fin de semana, é dicir, na xornada de onte, donde o Queixas vencía por 4 tantos
a 2 o Olímpico B. Un Queixas que, despois da derrota do líder, agora o Queixas colle o primeiro posto da clasificación, pero non só xa é o líder da clasificación, sino que cada vez ten máis asegurado o ascenso de categoría. Aínda non é matemático, evidentemente, pero cada vez máis distanciado dos seus perseguidores, un Queixas que vai a retomar, se todo sigue con esta regularidade, de novo a categoría da Primeira Galicia, na que xa estuvo con anterioridade. O equipo de Pablo este fin de semana vencía por 4-2. O descanso chegaban con a vitoria por 2-1, pero na segunda metade o equipo do Olímpico B empataba a 2 e non sería ata a parte final do encontro cando o Queixas conseguía o terceiro e o cuarto tanto que lle daba a sentencia. Os tantos do Queixas foron acadados, 2 para Cristian, outro para Minguillas e outro para Pedro. 3 puntos importantes para un Queixas que está facendo unha magnífica campaña. Baixamos á terceira categoría, Alicia, onde tiñamos un derbi do Concello entre o Atlético Cercedense e o San Martiño, que se celebraba tamén na tarde de onte e que remataba con victoria pola mínima para o Atlético Cercedense. Atlético Cercedense 2, San Martiño 1. Chegaban ao descanso empatados a un tanto e así se mantivo ata remate do mismo, ou mellor dito, así se mantivo ata o descanso e despois na segunda metade un tanto máis do Atlético Cercedense sumaba 3 puntos. O tanto do San Martiño, que se adiantaba no marcador, era para Iván, mentras que os tantos do Atlético Cercedense foron para Joel e René, que facían que sumase 3 puntos o Atlético Cercedense. Pola súa parte, o Rodís conseguía unha cuarta victoria consecutiva, Mesía 1, Rodís 3, a pesar de ir perdendo no descanso, na segunda metade daba a volta ao marcador e sentenciaba o partido os tantos de Ángel, de Abel e de Javier. Cuarta victoria consecutiva para o equipo de Rodís. En canto ao fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles empataban en Santa Cruz. Santa Cruz 1, Atlético Cercedense Xuvenil 1, o tanto acadado por Diego. Os cadetes perdían en Curtis tamén pola mínima. Curtis 3, Atlético Cercedense Cadete 2, os tantos os 2 de Antón. Os infantís perdían na casa por 0-3, Atlético Cercedense Infantil 0, Coruñar Boco 3 era o resultado. Os alevíns gañaban claramente o encontro xogado pasado xoves. Atlético Cercedense Alevín 7, Luís Calvo Sanz B 3. Os benxamíns, en este caso, xogaban contra o Abellá e tamén gañaban claramente o Benxamín A. Abellá 2, Atlético Cercedense Benxamín A 5 era o resultado, victoria. E tamén vencía o Atlético Cercedense Benxamín B. Atlético Cercedense Benxamín B 4, Meicende B 0. E os máis pequenos, os prebenxamíns, vencían en Ordes. Ordes 0, Atlético Cercedense Prebenxamín 1, ese era o resultado. No fútbol 7 femenino, na Copa, na segunda fase da Liga ou da Copa, en este caso, Mesoiro 2, Atlético Cercedense Femenino 0. Era o resultado. No fútbol de veteranos, na segunda división, un empate máis para, o mellorito, na segunda división, en este caso é un empate para o Cercé de veteranos en San Pedro. Atlético San Pedro 1, Cercé de veteranos 1, encontro disputado en Iñás. E na segunda vez de veteranos, sí un empate máis para o San Martiño, na casa, en este caso, San Martiño 1, Cervera 1, na segunda vez de veteranos, 12 empates xa para o San Martiño nesta liga. E era sorprendido o Rodís de veteranos claramente polo Pallosaco. Rodís de veteranos 0, Pallosaco 4, ese foi o resultado. E xa rematamos co tempo. Para mañán seguimos coa influencia anticiclónica sobre Galicia, que vai a dar lugar mañán a que teremos aquí un tempo seco e soleado, con algunha nube alta, pero que non impedirá o paso do sol. Decir que as temperaturas van a experimentar un lixeiro ascenso e os ventos van a soprar de compoñente leste, frouxos en xeral e moderados no litoral.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.